Todo listo en Noia para a tradicional cabalgata de Reis que se celebrará o día 5 de xaneiro. Este ano sairá do Malecón de San Lázaro, aproveitando que a zona estará libre de coches tras a celebración do mercadiño. Saldrá desde o Malecón de San Lázaro. Por que desde o Malecón de San Lázaro? Porque ese día é domingo, hai mercadillo, e entonces facilítanos que nos queda todo vacío unha vez que desalojen os do mercadillo, xa non vai haber coche ningún aparcado, co cal é o mellor sitio para a salida. Vai a discurrir pola Carreiriña, Porta da Vila, Rosalía de Castro, dará a volta na rotonda do Santolo e volverá hacia o Concello, que a recepción vai a ser no Concello. Está prevista a apertura do comercio e locais hostaleiros para aproveitar a afluencia de xente nesta data tan familiar. É un día especial porque un domingo vai abrir todo pola tarde. Vamos deixar as principales entradas e salidas do pueblo libres para que ao mesmo tempo que celebramos a cabalgata, os maiores podan acercarse ao comercio de Noia a facer as súas compras e a encargar aos reyes para que esa noite traen os regalos. A cabalgata suporá o colofón dunha campaña de Nadal marcada este ano pola innovación, tanto na decoración de rúas como na programación de actividades.